non está ben. Se o teu pai o soubese, íamos ter problemas, ti e máis eu. Quero dicir que eu tería máis problemas que a ti. O meu valente príncipe, salvaches a vida. Como non vou estar prendida de ti? Arriscaches a túa por salvar a miña. Non pasa un momento en que non te teño nos meus pensamentos. Miña Ruliña, como non te vou querer coas cousas que me dis? Esa flor máis bela de todo o señorío. Se non fose, porque é unha planta venenosa, chamaríate a miña Belargona. Eu nada vi, nada sentí, nada quero saber. Por aquí non pasei, non sei quen sodes nin que queredes. Iso creo que sí. Eu viña por uns amorotos. Viña para ver as cepas. Non viña que ía. Xa non sei o que digo. Vou antes de que estes... Sisto! Cagueina. Que dis? Que faz aquí? Andas asixando? Viña e aos amorotos por esta orde. Espero que nada lle digas ao meu pai do que tes visto. Non miña por miña, perdón. Miña era miña. Nada viña, nada vou dicir. Iso espero. Eu o que espero é que o patrón, perdón, o señor, non aplique comigo as mañas que usa cos seus inimigos, porque senón canto. Que eu non sei guardar un segredo en ocasións tan comprometidas. Voume por onde vin. Comprometida, si que é a miña situación. Estou tan enamorado que nin como, e só penso na miña Bertiña. E agora este vai nos delatar, e xa verás. Non te apures, meu ruliño, que imos ir de embrollo. Ti me queres? Con loucura, De verdade? con paixón. Todo ten unha saída. De momento, vai para casa, que eu marcharé cara a torre. Non pares polo camiño e non fales con ninguén. A ver se isto é cumprido e a súa palabra de lei. Miña Berta os meus ollos, eu non sei que vai pasar, pero cos nervios que teño, dame tamén por rimar. Iso é amor, Martínez.